A Maxe invade Lugo estes días con espectáculos para todas as idades en cada recuncho da cidade. Nesta ocasión, foron medio cento de escolares dos franciscanos os que desfrutaron da Maxe na rúa do Valle Soletano Samuel Arribas. Nos dijeron que era unha sorpresa. Pronto toparon con ela grazas ao seu compañero Martín. Cando estábamos aí, Martín lo encontrou. E é que os máis pequenos son os que viven con máis intensidade os trucos destes creadores de ilusións. Este é moito máis divertido que estar en clase. Pero o Lugo máxico non entende de idades, tampouco de cargos. Calquera pode ser sorprendido na rúa cun truco, ata a propia alcaldesa. O mago Teto conseguiu deixar a rexedora abraiada con este xogo de navallas que cambiaban de cor. Va a flipar. Unha, dúas, tres. Abre a man. Si que a xente aplaude, pero espera, espera, máis difícil, máis. Se tocou a min ser unha das sorprendidas, ilusionadas, co espectáculo da Maxe, que en definitiva é un pouco o que queremos. Calquer cidadán, calquer veciño da cidade dos 98.134 veciños que somos, pois pode ser sorprendido pola calle estes días para que lle faigan un pequeno espectáculo de Maxe. O Concello colabora neste festival que nos seus 14 anos de vida conseguiu situar a Lugo no top mundial da Maxe e facer dos lucenses os máis exixentes. Como todos los años veis magia, pues cada año queréis novedades, queréis ver cosas nuevas, que no sean todos los años lo mismo, y eso se nota. Este año, a novidade chámase Jeff Toussaint, que estará el viernes a las 9 en el auditorio. Las entradas están a la venta en entradaslugo.es y bueno, pues eso es un espectáculo fantástico. Además, la gente tiene un poquito de miedo por el tema de la hipnosis, que es esto de la hipnosis, pero para nada. O sea, además la gente puede ir a disfrutar porque él no duerme a nadie que no quiera. O colofón, a semana será o sábado coa gran gala internacional das actuacións de 6 dos mellores magos do mundo que xa ten case cubertas as entradas. Tratamos de mostrar todas as ramas de la magia, de manipulación, magia clásica, magia cómica, grandes ilusiones, un poquito de todas las ramas. Y bueno, pues es la más esperada por el gran público. 6 intensos días para disfrutar como nenos, dos mellores trucos e ilusiones.